polo que nos ten contado. Tanto a sesión de Lucho como o que pecha, que é Sole Felloza, pois está pensado a primeira parte en base a 3 obradoiros, Lucho, Fran e Rosalía, por esta orde. Son 3 propostas que probablemente coñezades xa como mestras, como mestres, como docentes ou como persoas preocupadas pola nosa cultura. No caso dos quinquilláns non precisan presentación, no caso de Fran e de Rosalía probablemente mesmo vos cruzarades nalgún centro ou veremos despois tamén. Nesta primeira sesión está con nós entón Lucho Penabade, falar dos quinquilláns e falar, a mañá contábanos Inma e as persoas que tivemos no coloquio, falábanos de memoria, falábanos de lingua, e nas obras dos quinquilláns podemos ver memoria e lingua, vendo pois a diferentes personaxes, é dicir, podemos atoparnos coa Rosalía en Compostela reivindicativa, tamén nos podemos atopar en Cacheiras nunha batalla, que poden traer para o noso alumnado e para nós pois eses recordos desde unha reflexión actual. Teño que citar tamén a proposta que teñen en Ribadeo, porque son da Mariña, entón os de Lugo e as de Lugo, se non se cita o propio, é como a costa, non? É como calquera parte deste país. Eu tamén quero destacar aquí, por se non coñecedes, e por se non fala dela, pois que saiba que para mí foi tamén unha das achegas interesantes, non sei se vou dicir ben, o Language Planning, un plan para acabar co galego, dende dando unha resposta desde a retranca, non? Como ter que intervir para a supervivencia da nosa lingua. Non roubo máis tempo a él, nada, pois empeza a primeira xornada, ábrese o telón. Ben, pois, nada, moitas grazas, estou así bastante afeito a traballar sen micro, cousa que me presta moito, pero se non me escoitades, achégome máis ao micro. A nosa proposta de sempre, de xa hai bastantes anos, non é preciso que diga tantos, pero seguramente moitos, pois partía de facer teatro de rúa, porque, como se diría hoxe, era o nicho de mercado. E entón, aquí non existía teatro de rúa como existía en Cataluña, que hai festivais moi importantes, onde o teatro de rúa forma parte de todo tipo de eventos e de festividades, e aquí non estaba coberto. Nos víamos que había a necesidade tamén de que se visen xigantes, que tamén eso xa era algo tradicional, que se visen zanqueiros, eu fui zanqueiro moitos anos, e que se visen malabares, que se visen historias máis disparatadas e que se vise a rúa alegre tamén, chea de cómicos. Sabíamos que esa necesidade que había, necesidade, podese vivir perfectamente sen teatro incluso, pero nos víamos que había que cubrir ese oco, non? Por aí empezamos. Logo démonos conta de que, perdade que fale un pouquiño do meu libro para que a proposta que vexades ao final non resulte ao mellor un pouco disparatada, pero logo démonos conta de que había unha necesidade que xa estaba moi advertida desde a xente das Irmandades da Fala ou da xeración Nós, que era que había que contar a historia do país a través do teatro, que o teatro que era un medio moi acaído para trasladar, para transmitir para facer de mediador entre o que era a propia historia do país, a propia historia de moitos personaxes, e transmitila dunha maneira, digamos, didáctica. Aí empezaron a aparecer xa montaxes no que éramos un bolote de xente, entre 8 ou 10 persoas, que chegamos a montar Irmandiños, unha versión, naturalmente, non era nin a de Agustín Magán nin das clásicas, pero era unha versión para facer na rúa, que non contiña moitísimo texto, pero que en todo caso consistía basicamente en arrastrar a toda a xente para que vivise con nos unha festa para derrubar un castelo, que tamén tiña o seu contido, digamos, político ou histórico. Despois tamén chegamos a 2008, non vos vou a contar evidentemente todo, chegamos a 2008
facemos arrieiros, que era un pouco a tentativa de contar a partir dun cadro de Laxeiro, que o pai de Laxeiro era arrieiro, e deu-nos a idea de contar a historia do século XIX, toda esta batalla entre carlistas, isabelinos e todo isto, pero a través dos arrieiros que transportaban viño, e o viño é un elemento fundamental na nosa cultura, na miña particularmente, e entón esa era, digamos, a nosa guía. Sabíamos que debíamos continuar por aí, que era ben apreciado polo público, que se seguise contando historias na rúa. Era un tipo de teatro itinerante, normalmente, con elementos máis ou menos espectaculares segundo a produción, pero si tendo en conta os elementos fundamentais do teatro de rúa, que se ten que ver, ten que ser elementos bastante grandes, non pode haber un texto excesivo, funciona moito máis o que é coral que non as actuacións individuais, e as interpretacións teñen que ser xenéricamente bastante claras, non diría exageradas, pero bastante marcadas, digamos, non? Iso era o que nos víamos por aí cando íamos á Fira de Tárrega ou cando íamos a festivais de teatro de rúa no resto do Estado español ou en Portugal, en Santa María da Feira, por exemplo, pois víamos esa, digamos, esa unión, non? Entón, ese punto en común. Cando se dá a crise en 2008, dámonos conta que non se pode seguir facendo un teatro con ese tipo de produción de 7 ou 8 persoas, con 2 ou 3 técnicos, e a realidade o que nos manda é a buscar outro tipo de alternativas que sexan viables e que sexan moito máis pequenas. Entón, o que facemos é un tipo de teatro que vai destinado xa non só á cultura, que para decirlo así non tiñan un can, entón destinámonos máis ao turismo, que si non introducían ou non estaban introducindo elementos culturais para divulgar o que é o patrimonio, e que nós aí sí que volvíamos a ver outra vez outro nicho de mercado, onde decíamos que, bueno, pois seguramente no turismo, como se veu, por exemplo, antes ela mencionou a Ribadeo, ese é un produto claramente turístico que conta a historia de Raimundo Ibáñez, o Marqués de Sargadelos, e que o fai visible como un personaxe emblemático de Ribadeo, a da zona de Ribadeo, para trasladar a todo tipo de público que maioritariamente é público de fora. E teño que dicir aquí unha cousiña importante, xa que estamos no sitio onde estamos e estamos organizados tamén por quen estamos, que o galego non é un impedimento para facer ese tipo de traballos, e que non está xustificado para nada o prexuízo de que se veñen turistas, sexa no que sexa, se tiene que facer ou non en galego, porque a inmensa maioría aprecian tanto ou máis que a xente de aquí. A xente máis nova, sobre todo, non é só que poña impedimentos, senón que agradece que os seus fillos escoiten pois outras linguas, e que ao mesmo tempo é comprensible, co cal non está para nada xustificado ese medo ou ese cambio que se dá pois en profesións que son, digamos, paralelas ás nosas, a nosa, como pode ser os guías turísticos, a hostelería, etc. Non está para nada xustificado, porque a xente tamén ven agora non só a ver espectáculos, ven ver tamén disfrutar de coñecemento, tamén buscan coñecemento, tamén buscan saber onde están e que aconteceu ali, non? E entón, pois, non se vai aos sitios por ir, non? Entón, esa é un pouco a nosa historia a partir de 2013, na que nos afianzamos nese tipo de digamos, obxectivo teatral, que é contar a historia do país nos propios lugares do país, con todos os condicionantes que iso teñe. Entón, se vas a Santa Tegra, pois non vai haber amplificación de ningún tipo, non fai falta, porque aquilo soa de maravilla. Se vas a un castelo, entón percorremos, digamos, desde o Neolítico, desde o par de Campo Lameiro,
pasando por Raimundo Ibáñez ata a actualidade, que estamos traballando nunha proposta sobre o centenario do Seminario de Estudos Galegos. Quere dicirse que nos fomos a espazos moi determinados e contar desde os propios espazos, cos seus condicionantes, que son sempre positivos, contar un pouco a historia do país. E entón, a nosa metodoloxía de traballo, digamos que nese sentido é bastante diferente ou pouco clásica, no sentido de que a nós non é que fagamos unha proposta inicialmente con un texto ou collamos un texto e ese texto que iramos levar ao teatro, senón que a proposta é ao revés. É dicir, é darlle a volta. Nós o que facemos é dicirlle a un concello aí hai algo que pode interesar divulgar e é ese concello ou a institución que sexa que marca nun determinado espazo e nun determinado personaxe que é o que hai que facer con un determinado obxectivo e unha cantidad de dinheiro determinada, e nós adaptámonos a iso. Iso na produción teatral, como sabe moita xente que hai aquí, pois é un pouco ao revés, porque normalmente partes de que vas facer un texto que vai a crear un espectáculo, tens que pedir unha serie de axudas, tens que buscar un financiamento, fais uns ensaios. Aquí un pouco é a carta. Aquí o concello ou a institución que sexa é quen pide, e nós somos os que temos que ofrecer en función do que ofreza, non? Vale, entón, unha vez contado todo isto, que un pouco, xa sei, un pouco falar do noso libro dentro do que é o teatro de rúa, logo hai outra parte que está dedicada ao que é o teatro de sala, e entón aí hai dúas vertentes. Unha que é o traballo con editoriais, que son adaptacións, que isto sí que vos pode interesar moitísimo, porque son adaptacións de obras de clásicos galegos, como o que fixemos de Neira Vilas, Espantallo Amigo, que ainda seguimos con el, e seguiremos porque nos presta moito e porque ademais foi unha persoa super xenerosa con nós. E despois seguimos con Cousas de Castelao, tamén fixemos unha adaptación das Cousas de Castelao, que son moi fáciles de adaptar e que realmente eu vos recomendo. E logo está a referencia que facía miña compañeira alrededor de Language Planning, porque Language Planning é unha adaptación de Made in Galiza de Sacho Sende, que trataba xa un tema lingüístico directamente para levar a xente máis moza. Entón, como vos seguramente todos e todas coñecedes Made in Galiza, collemos cada un dos contos e nós aí dámoslle unha volta para levala ao teatro. Esa sí que é unha parte que a vos pode interesar, porque non tedes que partir necesariamente dunha obra de teatro armada desde os pés a cabeza, senón que podes partir moitas veces de cousas que poden ser máis dispares, pero que teñen tamén un resultado positivo. E isto é no sentido do que vai a nosa proposta. Nós temos unha serie de criterios básicos cando traballamos con xente moza. Primeiro, en primeiro lugar, marcamos como, seguindo un pouco a Augusto Boal, ou seguindo tamén o noso propio criterio pola experiencia, que non debemos facer cousas onde haxa personaxes principais e personaxes secundarios. Non nos gusta iso. O que suele ocorrer é que vai acabar habendo algún tipo de tensión, algún tipo de comentario, e entón preferimos que dunha maneira moi obcecada acabemos porque todas as persoas que participen teñan o mesmo papel e o mesmo protagonismo. É curioso porque aquí hai, vos saberedes moitísimo mellor que a min porque traballades no ensino, que hai rapaces que ao asumir un rol diferente do que é a súa propia personalidade pode sorprender moito. É dicir, podemos encontrar unha persoa que está no fondo, que non fala, que está como amargado e de repente asume un personaxe que lle resulta simpático e no que se pode chegar a transformar
e podemos ter unha sorpresa moi agradable. E iso acontece case sempre. Acontece case sempre porque unha vez que asumimos un personaxe, como por exemplo o que estou eu aquí asumindo agora mesmo, de latricar sen parar, pois asúmelo e acabas por facelo, e pode incluso acabar prestándoche. Entón, para nós non existe o prexuízo que hai de que un bo estudante pode ser directamente un bo teatreiro. Normalmente os teatreiros somos un absoluto desastre, pero, bueno, hai excepcións, pero, bueno, en todo caso, o que quero decir é que se facemos esa regra de tres, é probable que non funcione. Pode haber xente que é moi, bueno, pois que non ten un ámbito relacional moi asentado, ou que non ten unhas amizades aí moi, bueno, pois moi de fiar, pero ao mellor empezas a interaccionar, a xogar, a asumir outro papel, a estar en situacións, en espazos e en contos que lle poden interesar, e esa persoa vai cambiar, polo menos parcialmente. Despois temos que volver á realidade e aí non hai. Entón, para min é fundamental, bueno, para min, e falo tamén no nome de Terra Rodríguez, que é a persoa que traballa comigo desde fai, pois eso, que traballamos desde 2008, perdón, sen parar, pois xuntos. Ese é un criterio fundamental. Se traballamos con un grupo que vamos facer un pasarrúas de memoria histórica en Pontevedra e necesitamos xente que faga de garda civil, outro que faga de cura, outro que non sei canto, hai que procurar que todo o mundo teña máis ou menos o mesmo nivel de responsabilidade e o mesmo papel. No momento en que haxa alguén que ao mellor é boísimo, que ten un papel moito maior que os demais e está desequilibrado, eso vai acabar por, ao mellor non racha porque non dá tempo a que rache, porque os procesos son moi rápidos, pero non é nada recomendable ese tipo de historia. Cando traballamos con rapaces, que tamén os dous traballamos con xente moza, o mesmo. Debeselles facer cousas máis corais, máis de participación e de xogo equitativo para todo o mundo. Despois, evidentemente, temos que ser inclusivos, porque agora, nin agora nin antes, pero non está para nada justificado que veña unha persoa co tema de saúde que teña ou co que sexa, que non se inclúa. Hai que traballar moito iso. Ás veces pode ser que tens que botar man de outros profesionais porque ti non estás suficientemente preparado, pero iso ten que ser indiscutible. Digo porque non vale eludilo, porque xa está todo moi adiantado, tal, e damos disculpas. Non, iso non vale. O sea, a cousa ten que ser inclusiva, sí ou sí. E entón, as persoas, cada un ten as súas capacidades, como tamén nós, e a iso nos temos que adaptar. Co cal, hai que procurar ter unha adaptabilidade bastante grande. A hora de escoller os textos, volvo ao que decíamos antes. Na escolla de textos, normalmente pensamos que o ideal é partir dunha obra de teatro e a partir de aí, pois, digamos, chegar a construir un espectáculo a partir disso. Ben, a nosa proposta máis ben vai que hai unha serie de elementos culturais, todos o que nos rodean, que están moi perto de nós, dos que podemos botar man sin necesidade de forzar facer unha obra de teatro que é unha produción que normalmente é moi complexa e que pode chegar a un momento que nos frustre por non dar chegado a onde queríamos. Entón, eu creo que ás veces é moito máis recomendable traballar con obxectivos máis pequenos, máis humildes, máis achegados ao que pode ser unha realidade de poucos ensaios. Na práctica non podemos facer tampouco tantos ensaios. Entón, nós, por suposto, non desvalorizamos para nada o texto teatral, nin as persoas que escriben e tal, porque iso sería absurdo, pero dicimos que ao mellor non é necesariamente un máis acaído para chegar a traballar con rapaces, porque é moi difícil, exixilles moitísimas horas, ao mellor non as teñen, e se as teñen vai a ter unha minoría de xente que
que se vai a entregar en corpo e alma. Pero claro, hai que ter en conta que se hai 15 que participan é mellor que haxa 5, porque a algún deles lle vai a facer un beneficio maravilloso, lle vai a servir para a vida, pois algo tan doado como para sair a falar ao público ou estar nunha entrevista de traballo e non estar tremendo constantemente. O teatro sirve para esas cousas, mas para outras moitas tamén. Entón, quero dicir que aí non debemos obsesionarnos, aínda que nós non criticamos nin invalidamos para nada que se poda facer así, pero que si decimos hai outro tipo de alternativa para facer teatro cos rapaces que non sexa coller directamente unha obra e, digamos, irnos detrás dela ata chegar ao final. Si, hai cousas máis pequeniñas e unha das que vos apuntaba antes funciona claramente. Colles unhas cousas de Castelao, calquera produción que sexa máis ou menos mínimamente revisada, e sabes que aí hai unha adaptabilidade a transformalo no teatro moi fácil, non? Vale, despois está o tema da proximidade cultural. Entón, eu puxen aquí elección de elementos culturais antropolóxicos, sociais, preferencialmente vivenciais co obxectivo de teatralización, o coñecemento da historia, da lingua, da música, costumes, lendas, contos ou personaxes de todo tipo da contorna para traballos en escena. Que quere dicir isto? Pois que se nós vivimos no entorno en que vivamos, ou vai haber, claro, diredes vos, ti falas do teu libro obsesivamente, claro, vos teño unha hora aproveitar ao máximo para dar a tralla con iso. Vai haber un dolmen, vai haber un castelo, vai haber unha mama, vai haber un personaxe, vai haber unha historia, un conto, unha lenda do río, vai haber algo, algún espazo, algún personaxe ou algunha historia que vai ser interesante. Entón, se non queremos recorrer a algo que sexa libresco, que sexa propiamente, pois coller unha obra de teatro, aquí espero que non haxa ninguén dun editorial porque me vai a recriminar algo, pero quero dicir, non é necesario que partamos diso. Podemos facer, digamos, un rastrexo cultural de todo o que hai ao redor do sitio onde esteamos traballando e atoparnos con que hai elementos culturais e antropolóxicos que necesitan ver a luz, que necesitan ser visitados, que necesitan ser vividos tamén, non? Que se necesita poñerlles aí carne, non? E que tamén tamén é necesario facelo, non? Entón, xa vos comentaba antes que esa obsesión que tiña pois a xente da xeración nosa ou das Irmandades da Fala e máis tarde Luis Seoane, que lle rin repetidísimas veces que había que facer teatro até nas palleiras, e eu estou completamente de acordo con iso, porque ademais xa se facía e non sei por que non se ten que volver a facer. Bueno, agora non hai palleiras, pero hai outro tipo de espazos, e aí eu creo que temos moito traballo por facer. Os rapaces e as rapazas poden coñecer a historia, o patrimonio e todo o que os rodea culturalmente, a lingua tamén, tal como falamos antes, a través dun medio como o teatro, observando primeiro que é o que hai, escollendo que é o que hai e despois levando a escena, sexa o que sexa. A escena, cando me refiro a escena, para nós unha escena pode ser unha toxeira, porque Don Bate agora cubrirno con tal, pero aquilo era unha toxeira con un dolmen. Quero dicir que iso dá igual. O Parro de Campo Lameiro é tamén unha... Os espazos son todos diferentes e en todos os lugares sempre hai algo de interés. E eu creo que iso que nos pode abrir a mente no sentido de que o teatro non é necesariamente un libro que vamos poñer en escena ou literatura que vamos poñer en escena. Pode ser moitas máis cousas. Un poema, bueno, que hai autores que se presten especialmente. Antes falaba Rosalía, bueno, porque Rosalía tamén fixo teatro e era actriz, e ao parecer era moi boa actriz, ademais. E a máis, seguramente tiña idea de irse para Madrid coa idea de
exercer como actriz. Hai poemas que dis, pero que isto xa está feito. É dicir, si eu, por exemplo, onte que estaba pasando os de Ponteceso para o banquete de Conxo, Xan, é que xa está. Hai un Xan, hai unha Pepa, dialogan entre os dous, é que só teño que seleccionar e pegar. O sea, é maravilloso. Pero non é ou a pobre Inexta Xorda, que xa fixo tamén Antón Villar Ponte, despois xa reconverteu en teatro, porque xa veu que estaba feito. Quero dicir que hai moitas veces que cando observamos poesía ou un conto ou as cousas máis que nos poden parecer máis insignificantes, xa non digo un cantar de cego, son teatralizadas. Entón, para min o meu obxectivo hoxe aquí é ese, que non que teñades en perspectiva que no entorno vai haber algo necesariamente de interés como para levalo. Vale, e entón agora entraríamos xa o que é na parte, digamos, máis práctica, non? Como sería o proceso de desenvolvemento segundo a proposta Quinquillán de Tero a máis miña. Primeiro, temos que escoller unha época, un acontecemento histórico ou un personaxe que os hai como moi, se vas á Guarda, dices, bueno, ten que ser a Xeria, se vas ao Padrón ten que ser Rosalía, se vas a Ribadeo ten que ser Raimundo. En cada sitio hai alguén, non? Entón, ese é o primeiro que hai que facer, saber que é o que queremos seleccionar. A partir de aí hai un proceso de documentación histórica que, claro, este é un proceso que pode ter dúas vías. Hai unha vía libresca de todo o que hai escrito. Neste sentido, hai que dicir que en Galicia a colaboración dos historiadores locais é maravilloso. Primeiro, porque hai pois moitas, bueno, pois o Semescón, por exemplo, o Seminario de Estudos da Costa da Morte, do que é membro, por certo, pois Xan Fernández, o pai de Rosalía Fernández, que vai estar despois aquí. Ese tipo de persoas facilitan moitísima información de primeira man avalada históricamente. Moitas veces está xa por escrito, outras veces dancha oralmente, e hai un progreso nese sentido enorme, porque hai anos, pois ti escollías, pois había unha historia de Galicia que era de Ramón Villares ou de Barreiro e tal, pero claro, era unha cousa moi xenérica. Pero se ti hoxe queres ir facer, pois eso, ir a Moraime, pois hai algo xa escrito sobre esa igrexa en concreto, entón xa tes aí o guión feito, non? Ou, digamos, tes o inicio de toda esa historia. E iso é maravilloso, porque ese cambio deuse. Ese é un cambio moi importante, porque a fonte de información é moi variada tamén, porque non só ten por que ser un historiador, tamén hai documentais, hai moitas fontes que nos a propia rede tamén ten moitas veces moita información interesante, hai información fotográfica, bueno, hai moitas vías, porque para chegar a facer algo, digamos, pois a chegar a facer unha visita teatral ou algo, pois ao final acabas mirando pois un vestiario, acabas mirando unha música, acabas vendo tal, para que teña todo un pouco de coherencia nunha época determinada ou nun lugar determinado. Nese sentido, se vas a facer algo a Costa da Morte, pois é lógico que tamén que busques que poetas hai pola zona, que xa sabedes que boísimos, que música, quero dicir, eso ao final todo está unido, non? De alguna maneira. Vale, entón, ese sería o segundo proceso. Unha vez que temos escollido, teríamos que facer un proceso de documentación de todo. Un proceso de documentación do vestuario, un proceso de documentación da música e un proceso de documentación histórico máis ou menos riguroso, polo menos contrastado. A nós non nos importa que, e xa nos ten pasado, pasade o guión antes de tal, non vai a ser que haxa algunha barbaridade, é normal.
confías a dous cómicos que fagan un guión, é normal que alguén tome as oportunas prevencións, e non hai problema. Recordo, por exemplo, unha anécdota, mandarlle o texto ao Parque Arqueolóxico de Campo Lameiro e dixo, isto de que houvese galiñas isto é un pouco así, non o sabemos, tal, mellor, non hai problema, non as matamos, pero non hai galiñas, non pasa nada. Quero dicir, ese proceso de comunicación existe e é moi frutífero, non? E aos historiadores tamén lles gusta que o que escriben, aparte de quedar no libro, tamén, bueno, pois eso, tamén teña sudor polo medio, non? Vale, entón, hai outro proceso que tamén é moi interesante, que eu poño aquí como exemplo de Muros miro ao mar, que especialmente o ano pasado, pois quedei maravillado. Encargouse unha obra na que había que falar sobre o proceso de construción de barcos. Entón, claro, iso, pois, hai moita documentación escrita, pero para un de Muras como a min é moi difícil. O sea, xa a concebir o rollo de que haxe un barco xa chega, non? Pero xa ver o proceso de construción dun barco pois na Serra de Outes ou en Muros chega. Bueno, entón entrevistamos a un señor e el contounos como era o proceso desde o principio ao final, porque era unha persoa que era fillo dun carpinteiro de Ribeira, que ali chamanlle carpinteiro dos pés mollados, e entón contounos exactamente como era o proceso. E ao finalizar dixo, mira, ademais, mira, espera unha cousa, porque el non sabía que estaba grabando traicioneiramente, e entón díxome, pero non te preocupes, porque o guión xa te fago eu. Primeiro, tens que ir falar co fragueiro ou coa fragueira, porque hai mulleres que teñen fragas e tal, tens que negociar ali a madeira e tal, e deu-me exactamente o guión feito. É dicir, eu só tiven que coller e adaptar o elenco que tiña e o espacio que tiña o guión que este home me acababa de dar, porque era que non había pega que poñer, o sea, que estaba todo, estaban os personaxes, estaba todo o proceso da construción, toda a historia que contiña, o sea, estaba o bota abaixo, que cando botaban o barco, que había unha festa e que había de todo, estaba todo completo, acababa nunha festa, se me dirás ti que mellor maneira de acabar unha obra de teatro, que acabar nunha festa, onde había músicos, e todo o proceso desde nada, que a idea dun deseño, ata que chega ao bota abaixo un barco, barcos incluso de moita tonelaxe, como o Joaquín Vieta ou outros moitos, non? Entón, claro, iso é fantástico. Ese tipo de informacións son maravillosas, existen. E, bueno, por temas de idade, haberá que botar man delas, porque seguramente se perde nunha xeración, os que vimos atrás, pois non vamos a saber moita cousa, non? Vale, sobre todo determinadas cousas. E despois, eu poño aquí que na elaboración dun guión hai que ter en conta o elenco, evidentemente as idades, a contorno socioeconómico ou preferencias culturais, pois eso podes atopar efectivamente con xente moi maior pois que ten dificultades para ler, por exemplo, e non moi lonxe daqui, despois hai que ter en conta quen é o destinatario, é dicir, onde vamos. Eu o que propoño sempre é que, salvo que chova, bueno, hoxe aprezamos unha función, pero mañá, por exemplo, na batería de Cacheiras, ata que chova, incluso vamos a fazer igual. Quero dicir, que ás veces man que chova, pero hai que respetar o espazo, porque o espazo dá moitísima información do que é a representación, non? Por exemplo, cando falaba antes de Dombate, houve quen criticou que a Dombate se lle puxera toda aquela cúpula e todo aquilo, porque realmente se estaba feito nun entorno determinado e cunha función determinada, e para que fose visto grande, non metido de algo moito máis grande, co cal queda moi pequeno. Quero dicir que ese tipo de cousas hai que respetalas e teñen moito xogo, podes aproveitar,
e son sempre moi teatralizables. Entón, hai que ter en conta eso, a quen vai destinado, evidentemente, se é algo informativo para a vecindade, hai que contar con iso. Se é un produto turístico, tamén o hai que contar. E hai que ver cal é o encargo que hai e hai que adaptarse ao encargo que hai. Se é para algo escolar, cosa que vos recomendo de verdade facer, o outro día decía Santos, é que se aprende máis porque claro, xa se conta todo, porque se conta, xa vas vestido, entón xa contas o vestuario, xa das o personaxe, quero dicir, hai moitísimas informacións que están contidas e ti as respetas. Entón, educacionalmente, o sea, didácticamente para vos é unha ferramenta que eu creo que é moi útil, aínda que se fagan cousas moi pequenas, ás veces son moi parciais, pero, por exemplo, eu que sei, que faz un podcast, que faz unha grabación de radio, que faz unha presentación como se fose televisiva, para tratar un tema, ese tipo de estrategias ou de pergueños teatrais sempre dá un elemento de distensión e de creación dun personaxe que non che fai estar como tan tenso como estar nunha clase, no caso de que estean tensos, que tampouco dou por feito, quero dicir, haberá de todo, non? Pero quero dicir que a min deu unha impresión do pouquísimo que traballei como profe, que cada vez que utilizaba un elemento destes, bueno, vale, si leo eu o poema, eu leo a medios con fulana, máis con fulana e tal, e non sei que, e nos movemos así e facemos calquera monada, xa ao mireta pode interesarme o poema. Ahora, se mo leo o profesor e se pon así moi serio, en plan misa, igual boto a correr. Non, quero dicir, que eses elementos, por pequeniños que sexan, sempre van a acabar aportando algo e todo o que aporten, pois, vai a ser benvido. Vale, e despois, bueno, é evidente que hai que ter en conta que ten que ter un equipamento escenográfico, de vestuario, de sonido, de iluminación, iso hai que telo en conta. Cando se trata dunha produción hai que ver que é o que hai, ás veces, se traballas cun concello, se traballas en calquera institución, pódense conseguir algúns medios, entón, iso tamén o hai que ter en conta. Para nós, nun ensaio, insistimos outra vez que nos criterios de reparto se debe manter a igualdade entre todos os integrantes, que no caso de persoas, volvemos a insistir, ten que haber sempre inclusión, e hai xente que ás veces dice, que eu non quero ser actor, eu non quero dicir texto, non quero aprender texto, que queres facer? A min gustaba moito o vestuario, pa dentro. Podo poñer a música? Pon a música. Podo apuntar o que dis para dicírllelo e facer de xente de dirección? Fai. Porque, quer dizer, tampouco podemos obrigar a que todo o mundo saia a escena. Hai xente que ten pánico escénico, que se sente incómoda ou tal. Bueno, hai ese tipo de cousas, non? Ou eu quero documentarme sobre a música. Bueno, non hai ningún problema. Quer dizer, é moi aberto nese sentido e dá xogo tamén para incluir a todo tipo de persoas que queiran participar, non? Vale. E logo, como partimos dun ensayo? Primeiro, hai que, unha vez que temos xa feita, digamos, a elección de que é o que vamos a facer e a quen o vamos a facer, dixemos que tiñemos que documentarnos e logo facemos un texto. Ese texto despois hai que contrastalo nos ensaios porque despois pode haber peneiras significativas. Entón, primeiro é unha lectura do texto só para comprender, para saber de que vai o tema. Despois xa podemos dar un pequeno reparto da xente xa que poda ler o texto con interpretación. Despois xa vamos incorporando movementos escénicos, accións determinadas. Sempre hai que ter en conta en que época. Os elementos que se colocan en escena deben ser sempre moi atractivos, e hai veces que nas casas hai tesouros por aí agochados, e hai que botar mandeles porque nos di moito da época. É dicir,
se ti estás facendo unha visita como a das Torres do Allo e tes un ferrado, que é a medida por excelencia aí para determinar todo, eso é maravilloso, porque para empezar chama a atención xa o propio pergueño, despois ten moito xogo escénico e despois di moitas cousas, dá unha medida, dá a pobreza ou a riqueza, dá o carácter das propias persoas que miden. Por exemplo, ali había unha señora que collía e sei que raspaba moito, que medía ali exactamente se o ferrado viña completamente cheo, non viña completamente cheo, se traía pauciños no medio, se non nos traía, se viña peneirada, etc. Entón, ese tipo de informacións agora poden nos resultar así un pouco tal, pero era diñeiro, era economía, era a vida, e existía, e un pergueño así, quero dicir que, pero teatralmente tamén ten moito que informar, non? Vale, entón, o vestiario, perdón, ten moitísima información tamén, é vital de todo o tema do vestiario, porque, claro, nós moitas veces estamos do público pegados, estamos, e cando fagades unha proposta destas, o mellor pode ser que non haxa unha diferencia, que non haxa como unha diferencia entre as persoas que están arriba, que están abaixo, porque ao mellor estades nun espazo que estades todos moi perto. O vestiario é fundamental porque, claro, calquera mira, vamos, todo. Non hai efectos de luz que encubran, co cal ten que ser moi riguroso. E despois tamén, que decir, dá exactamente non só a época, senón que dá a clase social. E as clases existen, entón a xente vai non a percibir, non? Tamén. Eso é un elemento que a nós nos custou o seu traballo a topar, as persoas máis axeitadas, pero que é fundamental. E despois vimos o tema da escenificación, eu non sei como vou de tempo. 12 minutos. Ai, moi ben. Vale. Perdón. Vale, entón vamos ao tema da escenificación, e na escenificación hai que facer uns ensaios previos con público escollido, con público amable ou non amable, pero de confianza, para que che digan isto non me gusta, isto está ben. É dicir, unha vez que xa temos todo o texto, temos os ensaios feitos e todo isto, hai que facer unha serie de ensaios que teñen que ser, o sea, de preestreas, que teñen que ser con público, digamos, máis ou menos seleccionado, para que che conte a verdade e ti podes rectificar. Logo, tens que ter uns ensaios para rectificar e finalmente tens que ter as representacións. Entón, a miña recomendación, xa quedan, eu traía unha listaxe, pero, bueno, esta listaxe vos podedes botar man dela, porque son exercicios de teatro. Exercicios de teatro que se practican cos rapaces, que son moi útiles. É bueno repasar así por enriba para, bueno, para ver que aquí hai moito material, e aparte que hai publicacións tamén moi boas. Para empezar, un ensayo normal, o importante é que a xente máis ou menos teñamos unha mínima disposición física, é dicir, que esteamos mínimamente despertos, para que non nos... e atentos, sobre todo atentos, non? Hai unha serie de exercicios que van aquí, eu non os vou enumerar porque creo que vades a quedar un pouco como aturdidos e non ten moito sentido, e aparte que me gustaría que vos fixerades algunha intervención e que preguntásedes o que queredes alrededor deste tema, pero isto resúmese nunha serie de exercicios de voz. No de voz non sempre decimos o mesmo, o galego ten 7 vogais, porque, mamaíña. Despois, ás veces, hai veces que estás vendo unha representación e dis, vale, que non hai fonética, hai medo a fonética galega, e a fonética galega, pois, cando se burlan de nós, non paran de meter a abertos e os abertos a tutiplé. Quero dicir, ten unhas posibilidades de teatrais maravillosas,
non só para a sátira, senón para marcar un personaxe. E moitas veces non se dá importancia. Ou eu percibo, cando vou, ás veces, a ver os espectáculos nos que pode estar todo maravilloso, e, sin embargo, hai algo aí que, sabes, que como que lle falta verdade e tal. Eu non digo para nada exagerar, nin digo que falemos como unha persoa dos anos 50, nin como un individuo de, pois eso, de finais do século XIX, non digo iso, pero que sí que lle debemos dar máis importancia ao tema fonética no teatro. A mí me parece algo urxente, porque de verdade que, bueno, xa na televisión non vou opinar, porque aparte de non entender nada, ás veces que estou aí como tal, non hai que ter medo. É dicir, a fonética, temos 7 vogais e maravillosas 7 vogais, e podémoslas explotar, e ás veces teñen moita gracia, e eu creo que non hai que ter medo a iso. Aquí despois van unha serie de exercicios de voz, que isto nos manuais ou tamén na rede atopades material para traballar cos rapaces. E despois había unha serie de trucos, pero bueno, son trucos que tamén podedes atopar en calquera sitio. Entón, nada, preguntade calquera cousa, porque agora xa debemos ter no límite. Temos ainda 7 minutiños. Vale, pois... E tamén se consideras que eses apuntamentos se lle pode dar un formato de diapositiva, ainda que o fagamos nós, para colgar así pois esa listiña de... Sí, sen problema. Sen problema tamén en facelo para despois cando... Entón, se alguén quere facerlle algunha pregunta, algunha chega, algún truco para algo, para fonética, para actuación... Perdón, eu quería preguntarche que, entón, unha vez que tes o personaxe, que tes a historia, que tes o personaxe, para elaborar ese texto, elaboras texto, non elaboras texto xa a partir da historia e vas traballando co texto histórico, ou elaboras os propios diálogos, porque evidentemente un grupo de persoas teñen que dialogar para chamar e para explicar esa historia, non? Claro, é dicir, se ti partes dunha... Vamos poñer Don Bate, por exemplo. Bueno, hai unha serie de información histórica moi clara de como vivía aquela xente. Entón, primeiro tens que decidir quen vai contar isto. Pode contalo un personaxe moi importante, que podría ser, eu que sei, nese caso, Pondal ou alguén así, porque teña un poema sobre iso, ou podo contalo un paisano e unha paisana que ela andaba buscando trigo polo monte e el andaba carrexando pedras. Nos collemos sempre moito esa perspectiva, porque sempre dá a impresión de que a historia a contan os que saben, son os que leen. Non, a historia tamén non sabe. Un labrego sabe perfectamente, un paisano que estivera nun castelo sabe perfectamente todo o que se cucía ali. O que pasa é que el vivío desde a marxe, pero como personaxe testemunha ten unhas informacións valiosísimas e vivenciais, que isto tamén é o que conta, non? Entón, unha vez que temos a historia que se quere contar, máis os personaxes, os diálogos, efectivamente, facémolos nós. Facémolos a partir de información histórica. E tamén que teña que haber algún conflito entre os personaxes, que sexen diferentes, non? E despois está a relación co público, que isto tamén é importante. Vos podedes facer cousas na aula que tamén rompa un pouco a cuarta parede, que non sexa, digamos, como ir ver un espectáculo, porque un espectáculo é algo moi concreto. Podes facer cousas máis variadas, onde os rapaces tamén poden interactuar, e iso funciona, non? Iso funciona. Entón, o modelo, digamos, de traballo sempre é ese. Hai unha encarga, hai unha época histórica, hai un monumento X, un espazo que hai que respetar. A partir de aí, con esa información, faz un diálogo, un texto, o que sexa, dependendo dos personaxes que haxa, e a partir de aí tens que engadir os elementos, neste caso, de vestiario, de atrezo ou de útiles, que sexan precisos.
a relación co público sempre ten, para nós nas visitas, claro que é un tipo de teatro moi distinto do que se fai nun escenario, sempre é moi de tú a tú. Entón nós vamos cun feixe de centeo, cun mollo de centeo, e decimos, a ver, isto é centeo ou isto é trigo? Por certo, con 99% non temos nin idea de diferenciar o que é o trigo do centeo. Menos mal que o pon no papel na panadería, porque senón, vamos, se nos lo dan cambiado non nos enteramos de nada. Pero, bueno, pois entón a xente opina, e non, este trigo, este centeo, este non sei que, este non sei canto, tal. Bueno, pois, iso tamén é importante, non? Que opinen e que participen. Mais. Está ali Fran. Teño moitas, pero vou dizer dúas. A primeira, como son as sesións, como a distribución das cousas que fan durante unha sesión de traballo de rapaz, por exemplo. E a segunda, como guías ti a creación do personaxe a un actor ou a unha actriz? Bueno, na primeira o que facemos é unha serie de exercicios, primeiro así de corpo, é dicir, que desperezan e tal, normalmente con música, así libremente, andando polo espazo e tal, concentrándose un pouquiño, e despois tamén de todas as partes do corpo, de mobilizarse e tal. Logo facemos, eu polo menos sempre fago un xogo de interacción entre eles, de que se relacionen e de que traballen o de a resposta, que iso é moi importante. Iso tamén é un problema que antes non o dixen, cando escollemos moito textos que poden ser ao mellor longos, onde pode haber un personaxe que está lucindo moito pero non hai resposta, porque o resto din, bueno, a ver se vas acabando, que sabes, xa oín esa historia 20 veces, vale, entón que haxa xogos de comunicación entre eles. Ás veces utilizas un globo, outras veces utilizas unha pelota de tenis, outras veces é de xiros, de atención, máis que nada é de concentración, ás veces de manter un ritmo.